Esta Semana Santa, que anduveron de viaxe, a súa compañeira, a daqui arriba, que é a que manda, esa sí que manda. Vostedes son os do non, e os do PSOE son os do tampouco. Por certo, señora Pontón, señora Rodil, non contestaron a unha pregunta que lles fixo onte o presidente. Que opinan vostedes da repotenciación? Grábales las caras. Cric, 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 cric. Las caras, Juan, las caras. Constatamos que Galicia sofre a peor das oposicións. Esa oposición confórmana os do non e os pagafantas dos do non. Por unha banda, o Bloque Negacionista Galego e por outra, o Partido Seguidista en Galicia. Alá onde vai ela, aparecen vostedes, o señor Besteiro rodeado de estreladas. Teñan cuidado porque calquer día unha punta desas estrelas vermellas lles pode infectar o virus nacional. Gracias. Mais nada, me